Toda a poboación da Illa de Arousa maior de 15 anos está convocada para participar nun cribado masivo sen precedentes na nosa comunidade. A difícil situación sanitaria que atravesa o municipio, con máis de 90 casos activos por COVID-19, levou a Sergas a citar a máis de 3.600 persoas para realizar as probas. Ben, pois con toda a tranquilidade do mundo estamos convocados a poboación maior de 15 anos bueno, o venres mañán empezarán entre as idades comprendidas entre os 15 e os 70 anos para recoller os tubos de mostraxe de saliva e entregalos o día seguinte, o día 9. E o propio día 9 están chamados os maiores de 70 anos a facer proba PCR. O cribado permitirá coñecer con exactitude a incidencia da pandemia na vila. Ben, estamos nunha situación que é moi mala, devastadora, de número de casos de contagios bueno, esperemos que con este cribado masivo pois arroxe algún tipo de dato que nos poida permitir saber máis onde está o problema. Dende o Concello consideran fundamental que toda a veciñanza acuda a convocatoria para reverter a situación. Sí, efectivamente, pois polos propios resultados que poden arroxar, é fundamental que acudamos todos a facer as probas en masa, é dicir, que todos os que estemos chamados, os maiores de 15 anos, dentro das posibilidades que haya de desplazamento, hai que acudir a facer a proba. As probas comezarán mañá para a poboación de entre 15 e 69 anos. Os usuarios están convocados no aparcadoiro do Bao para evitar que baixen do seu vehículo. No día de mañá terán que recoller os botes para as mostras de saliva e o sábado deberán entregalas. Ese mesmo día tamén se realizarán as probas PCR para toda a poboación maior de 70 anos. As análisis serán efectuadas por un equipo formado por 12 profesionais.